Hoxe non se discute. Hoxe a xente non discute. É todo si, amén ou exclúote. Porque, de feito, o vínculo líquido ten isto. Temos que sostelo nese ser ese eu ideal, sostelo no superficial, logo non se discute. Hai moita linguaxe, eu noto moitísimo no chollo, a veces vexo moita comunicación pasivo-agresiva. E parece que non hai vamos a enfrontar aquí isto, discutir dun xeito san e despois xa o arreglaremos, que non estar de acordo non é o fin do mundo, nin, por exemplo, eu non deixo de valorarte e de quererche ben e todo, pois porque agora teñamos que discutir algo no que non concordamos. Isto non se dá nin no vínculo líquido, que o máis que se dá son as explosións nacidas da ansiedade que xustifican esa incompatibilidade, que hoxe a incompatibilidade basicamente no vínculo líquido é non quero que te amoses enteira, porque iso obrígame a min a amosarme enteira, e daquela teño que mirar máis aló do eu ideal para mirar a miña identidade completa, non? Para ver o meu eu real. Iso é o vínculo líquido. Iso é a incompatibilidade que che vende hoxe calquera persoa nun vínculo. É esa. Ti queres intimidade, queres ese compromiso de amizade, de vínculo real, pero o vínculo real a min obrígame a amosar o meu eu real e non quero, porque a min gústame o eu ideal. E iso é narcisismo. E hai capas sociais onde é isto, e hai espazos de socialización onde todo o mundo vai co eu ideal e ninguén vai co eu real. E aí claro que hai unha fenda existencial. E son eso que diría Fromm as identidades fragmentadas. Esas identidades fragmentadas lévannos a ese punto onde eu teño que dicir daquela eu quen son. Por iso é existencial. É difícil de afrontar, porque obrígate a cuestionarte ti, a cuestionar o teu pasado. E isto chega a puntos onde as persoas non